proxectos empresariais e favorecen ese crecemento das industrias. Pero esta cousa que vai permitindo que o movimento obreiro vaya tomando, hai unha base obrera cada vez máis amplia, hai unha voluntade asociativa cada vez máis decidida dos socialistas. Na Casa del Pueblo, que estaba aquí moi cerca tamén, era unha das entidades de difusión cultural, política e organizativa máis importantes do país. Todo isto vai poñendo en mans do movimento obreiro a capacidade de conquista, de lograr conquistas. Unha das discursos que tiveran cos anarquistas, porque os anarquistas eran moi dados a unhas cosas parecidas a promover movilizacións para que se fixaran explícitos os conflitos. E os socialistas decían, oye, bromita sí, pero las justas. En cada movilización hai que lograr algo para los movilizados. Tanto para ponerlos a defensa de la acción represiva que se le viene encima cada vez que se movilizan, como para mejorar sus condiciones prácticas de vida y las de sus familias. Cada movilización tiene que lograr un objetivo concreto que lo haga valorable por los trabajadores que se movilizan. E consiguen cousas neste primeiro tercio do século. Hai unha dinámica permanente de subida dos salarios, limitada, pero permanente de subida dos salarios. Consigue o seguro de enfermedade, o seguro de maternidade. Hai un montón de cousas. Agora podíamos decir, era pequeniña, sabe, tampouco é para facer chaca-chaca. Oi, se vides cales son as condicións da vida del obrero en 1890 de pequeniñas leches. É que un boísimo salario en 1890 eran 2,5 pesetas día. As necesidades dunha familia normal de 4 personas, que era entonces unha familia pequena, era de entre 3 e 5 pesetas día. Bueno, xa podedes botar contas de como era. A xornada laboral era de 14 horas, ou até de 16, ou normalmente era de luz, non se chamaba de luz, non sei que nome tiña. Traballábase cando había sol. E se se ve, curras. E cando se de noite vai para casa dorme, ven mañan pronto, que era mentas a sol. Non importaba o número de horas que eso implicase. E o 60% do país era analfabeto. Se nos pasamos ao mundo rural, o 80%. Así que as conquistas podían ser relativas, pero o mundo facías moi grandes. Claro que quedaban dúas cousas que lle quedaban aos socialistas entonces, ou unha sola, non había máis. Ainda quedaba moi. Cada vez que se facía unha conquista, quedaban en evidencia as que faltaban por lograr. Así que, por eso estamos aquí hoxe, seguimos militando no mismo sindicato, porque seguimos na mesma batalla. Pero había un dato que advertía de que, oye, esto no va bien. O saldo migratorio entre 1900 e 1930 en Galicia pasa de 295.000 personas. Eso quere decir é o 13% da poboación total do país. Quere decir que hai polo menos un emigrante por casa. E se temos en conta que a maior parte dos emigrantes proceden da aldea, entón o que pode haber é bastante, máis de un emigrante por casa. Bueno, xa está. Esa é a evidencia de que aínda había un problema gravísimo que resolver e que non se era capaz de lutar contra el de ninguna maneira definitiva. A emigración era a demostración de que o país estaba falto de forza suficiente para facerlle frente á súa propia historia. Mais boa parte dos emigrantes eran novos, eran xente nova, precisamente que podía estar máis propensa para implicarse na movilización sindical asociativa. Era un país que iba quedando sin militancia. Eses son os que logo promoveron en outros sitios as ideas políticas, pero a política e o sindicalismo aquí quedábase orfo. Si Rosalía de Castro decía que lo de Galicia, si non me quedas
que te podan traballar, nós tamén podíamos decir Galicia sin mozos que podan loitar por ti. Esa imaxe persistente de país migrante era a demostración de que as nosas batallas, as dos nosos devanceiros, aínda tiñan moito camiño por diante e non estaban conseguidos. Tardaron moito en tempo. Como dixen antes, que a guerra civil foi o inicio da longa noite de Pedro, o máis estúpido colapso que pudemos padecer, basicamente non só polas consecuencias políticas e personais que padeceron os sindicalistas e os membros dos partidos, especialmente do Partido Socialista, senón porque volveu a deixarnos nun tempo de espera. Galicia é un país á espera, sen saber a onde vai. E non tardaríamos 2 décadas e pico en volver a recuperar algunha dinámica que pudera facer recuperar a vida industrial, a vida agraria, e para eso, nesa nova dinámica, ao amparo da dictadura, conoceremos a viada migratoria máis importante da nosa historia contemporánea. É dicir, recuperaremos aire, sí, pero un papel.